En baloncesto, Río Natural Mombús, crees que cerca canto antes o tropezo ante en Valladolid? Puedes hacerlo muy rápido. Mañá ten xa unha oportunidade de nosar ante o duro Laboral Cucha. Regresaron esta mesma tarde e nada máis chegar a Santiago puxeron exemplo, dito que apunta cos vos equipos son os que logo de caer rápido se erguen. Pois, mira, o mellor que nos podía pasar é isto, ter mañá un compromiso e voltar a xogar. Eu penso que é o mellor que podía acaecer. Atrás queda a estreita derrota en Valladolid. Deixou unos como xelados. 77-73. Un irregular partido, con fabulosa reacción no trito final, pero sen recompensa nos últimos segundos. Agora toca aprender do sucedido. Espero que xoguemos mellor ca onte en ataque e en defensa. Imos dar o mellor e veremos que sucede. E buscar revancha na visita del Laboral Cucha, un equipo dos grandes, de Euroliga, que atravesa por un momento delicado. 4 derrotas consecutivas, a última na súa propia cancha ante Tenerife. Eu non sei que é mellor, se un león calmo, non, que despois de comer, ou un león ferido que ten que arañar por onde seña. Se me pediras a miña opinión, eu prefiro sempre o primeiro. Mañá ás 9 verémolo en directo na nosa segunda canle. Río Natura Mombús busca agrandar a súa zona de mata xigantes e noquear o terceiro equipo de Euroliga que pasa polo SAR. Logo de Barça e Unicaja, agora turno de Laboral Cucha. On and on, I got nothing to hide.